Que dixeches? Se queres darlle polo cu a ese neno, non tes por que traballalo tanto, Marine. Notase que tes experiencia no tema. Que carallo queres dicir, chaiñas? Por se non o sabes, sou un tipo duro e estou canso. Como arame de espiño e mexo napalm, e podo atinar ao cu dun piollo a 200 metros. Así que vai foder a outro coa túa cara de cona antes de que che rebente. Non va ser tan gracioso cando che meta os collóns na boca, Marine. Xa estamos nela. Térmame disto, rapaz. Sei que me declararon a guerra. É mellor que sentes e sangres a gusto antes de que che faga mal. Cuidado! Primeiro vouche tatuar uns galóns maricallo. Xa está armada. Mi má deixouno como un zaranto. Deixou. Recordo tamén unha moreniña.